Boa tarde, grazas por virdes. Continuamos hoxe a terceira etapa do ciclo Artistas Galegos, o autor e a súa obra. Queremos que a Academia sexa o lugar onde se conozca, divulgue e reflexione a prol da arte galega. Que os creadores atopen esta casa como a súa. Abrir a Academia á sociedade é un objetivo no que levamos tempo. Con este ciclo queremos conocer os nosos artistas, que fan, por qué, para qué, que os motiva, saber e profundizar na súa obra. Unha mirada plural, diversa, de tendencias e xéneros distintos, levounos a coñecer a obra de Xaquín Marín, Caxigueiro, Xurxo Gómez Chao, Antón Patiño, Roberto González, Álvaro de la Vega, Mar Caldas, Joseba, Luz da Riva, Aníbar, Kiko da Silva, Dorda, Susana Seivane, María Xosé Díaz, Bari Caramés e Manuel Sendón. E o próximo martes remataremos esta terceira etapa, non o ciclo, esta terceira etapa deste ano, co cineasta coruñés Xavier Villaverde. Hoxe temos connosco a Bieito Romero, nado na Coruña no ano 64 e membro fundador do grupo Luar na Lubre. Bieito é un dos referentes da nosa música máis popular. A súa afección pola música comenzou de moi novo, interesado polas músicas tradicionais e de raíz de Galiza e dos países celtas. Con 13 anos iniciouse coa gaita galega. No ano 1985 creou Luar na Lubre, grupo co que acadou o maior dos seus éxitos, logrando traspasar fronteiras, conseguindo premios, vendas e reconocemento. Tamén ese mesmo ano, no ano 85, participou na primeira edición do Trofeo Macallan no Festival Intercéntrico de Lorien, logrando o segundo posto. Paralelamente a Luar na Lubre, Bieito participa en distintas formacións folclóricas e etnográficas, como o grupo de música e bailes tradicionais Xacandaina ou no Balé Galego Rei de Viana, nos que desenvolveu unha importante labor no eido musical. Compositor de máis de 200 temas, foi versionado por diferentes grupos e mesmo un dos seus temas, O Son do Ar, foi adaptado por o músico británico Mike Oldfield, sendo o tema que abre o seu CD Voyager. Bieito colaborou con diferentes grupos e de moi distintos estilos, como Mago de Oz, Lucía Pérez, Cómplices, Pablo Bicho, Os Diplomáticos de Monte Alto, Evia, Ismael Serrano, Pablo Milanés, Donna Luni, Martin O'Connor, Pat Kilbray, Miguel Ríos, Víctor Manuel, Coronel de Ruada, Nani García, Miro Casabella, Gandhi. Bueno, podemos seguir a listarse, que a verdad que non daríamos o tempo. Bueno, Bieito na actualidade, o seu traballo céntrase fundamentalmente en Luar na Lubre, a vez que dirixe en Radio Loza o programa Un Mundo de Músicas, dedicado ás músicas étnicas de todo o planeta. Tiña aquí unha lista da súa discografía, longometraxes, galardós e nomeamentos, pero eu creo que non vamos a sobreponer a charla, porque diso é precisamente do que nos vai a falar Bieito, non? Bueno, temos connosco tamén a Juan Durán, que é membro da académico numerario da Academia, membro da Comisión de Música, que nos acompaña un pouco pola relevancia de Bieito, e porque, bueno, o ser unha actividade tamén, de alguma maneira, bueno, de todas as maneiras, relacionada co mundo musical, eu creo que era interesante que Juan tamén dixera unhas palabras, non? Bueno, moitas grazas, boa tarde a todos. Bueno, nada, brevísimamente, porque Bieito non precisa presentación, penso que deses músicos galegos que dunha longa trayectoria, como sinalou brevemente Xurxo, un músico de raza, un músico gaiteiro, pero multiinstrumentista, compositor, en fin, e por suposto o fundador dun grupo dos máis sobraceiros que temos na historia da música en Galicia, indudablemente, non? Estábamos recordando, eu estive moitos anos no conservatorio, todos os músicos formados ali, moi bons músicos que pasaron
polo Conservatorio recordábamos nomeadamente de Xustiza os hermanos Cedrón, Javier Cedrón e Rosa Cedrón, no? Nada, comentar que pois, o compromiso, que eso é moi importante, o compromiso que ten Bieito co patrimonio musical galego, no? Coa música de raíz, tanto a partir de cancioneiros, de recollida, de un coñecemento casi enciclopédico, non? De que a música tradicional. Tamén recordábamos que mesmo este ano que a Academia dedica o Día das Artes a Martín Codax ao longo de todo este ano, pois tamén Bieito se ha chegado as cantigas codacianas, non? Ou seja que, bueno, para nós é unha satisfacción telo aquí, e penso que por a nosa parte sobran as palabras e ten esa palabra para contarnos brevemente toda esa importante trayectoria. Moitas grazas. Bueno, pasamos a observación. Nos sentamos para allá. Bueno, moi boa tarde. É un placer para min, é un honor estar nesta Real Academia de Belas Artes. É a primeira vez que estou aquí, certamente, por suposto, é un lugar que impón. A música é unha das belas artes, en este caso a música na que eu estou, que é a música vencellada. As músicas tradicionais pois tamén ten un papel importante. Falar de un mesmo é complicado, falar da trayectoria que un leva facendo, neste caso de hai 37 anos, pois é difícil, concentralo en 3/4 de hora, pois é complicadísimo tamén. A miña obra fundamental é a miña familia. Despois hai moitas pequenas obras e hai unha obra pois, que tamén ten a súa importancia, como neste caso é a que me trae aquí, que é a da música, e a da música neste caso particularmente de Luar na Lubre, porque como xa comentaron eles, pasei por outras formacións como Ballet Galego Rei de Viana ou a Asociación Cultural de Música Tradicional Xacarandaina e moitas outras antes de Luar na Lubre. Pero Luar na Lubre é o motivo principal que me trae aquí, e o que vou facer é un percorrido pola historia de Luar na Lubre, que supoño que é o que vides aquí a escoitar, e eu vou contar pois, un pouco a miña maneira, a través de unha serie de imaxes que seleccionei destes 37 anos de trayectoria. Por retroceder, esta imaxe en quixo Xurxo que se quedara aquí, porque lle gustaba máis que a principal, Sí, esta é a primeira pegatina de Luar na Lubre que diseñou Gabriel Domínguez, un gran debuxante, un gran diseñador, amigo do grupo, e isto diseñou no ano 1985, precisamente un dolmen, a lúa, o sea, o que podería ser o Luar na Lubre. Moita xente, aquí en Galicia supoño que xa o sabedes todos, vexo moitas caras familiares, moitos xa sabedes a historia que vou a contar, pero en calquera caso, cando vamos por aí adiante, a pregunta recurrente é que significa Luar na Lubre. Porque o de Luar, bueno, pues relaciono ca lúa, efectivamente, pero da Lubre non o tiñan claro. E Lubre é unha palabra controvertida tamén, porque eu descubrina no diccionario de Xosé Luis Franco Grande, don Xosé Luis Franco Grande, recentemente falecido, aquel primeiro diccionario de galego onde aparecía esta palabra e que el a traducía como lugar sagrado onde os celtas facían os seus rituais. Non sei se isto é certo ou non, pero en calquera caso el era o que puña. Lubre existe efectivamente nos topónimos, probablemente no idioma se perdeu, pero é moi bonita, era moi poética, a conxunción da lúa con esta historia do bosque sagrado dos celtas, pois fixo que compuxéramos este nome que casi é un poema. Parece esas palabras indias que con dúas letras pois escriben unha poesía. Entón eu cando me preguntan por aí adiante digolle
Luar na Lubre, a luz da lúa no bosque sagrado dos celtas. Se quedan alucinados, dicen, pero como en tan poucas cousas hai de semellante traducción? Bueno, pois este é o bonito do noso idioma. Despois incluso foi unha palabra debatida tamén na televisión de Galicia, porque decían que non existía e tal e cual, pero bueno, en calquera caso temos que aproveitarnos dese tipo de cousas, e en outros diccionarios importantes, non está recollido oficialmente, pero en outros diccionarios importantes se aparece como de Estravís e algún outro que tamén teñen prestixio. Bueno, retrocedemos deste Luar na Lubre que nos diseñou Gabriel Domínguez e nos vamos a foto dos inicios. Os inicios sempre son duros, non son doados, éramos moi novos, moi pouca experiencia, nuns tempos nos que a música galega non tiña ningún prestixio, no que había moi poucas referencias, con teima e sobre todo con moito corazón xuntámonos esta tropa que vedes aí, que fomos, digamos, a formación inicial de Luar na Lubre. Estamos falando do ano 1985, como comentaba Xurxo, cando nace Luar na Lubre, e esta formación créase coa idea de facer música galega dende a perspectiva da música celta, e eu falo de música celta, e a xente sempre hai xente que se retorce un pouco con esta denominación, pero a música celta, eu a concibo, non sei o que facían os celtas, sabe o que facían os celtas, os arqueólogos teñen moi pouca información do que facían os celtas musicalmente, sabes o que eran carnis e pouco máis, pero en calquer caso a música celta cheganos dende a influencia de outros países donde si teñen claro o que é a música celta, como a Irlanda, como a Escocia, como a Bretaña, e hai un modo de facer música que se denomina así e que entrou en Galicia unha forma estética que coallou moi ben e que nós nos acoplamos a esta forma de facer. Entón, a música celta cheganos dende o norte, aquí a espita abre na Emilio Cao, abre na Milladoiro e outros grupos, e nós somos uns continuadores daquela entrada da música celta. Pois esta formación faise coa idea de ir ao Festival Intercéltico de Lorient. Eu tiña unha moza naquel tempo, naquela altura, un pouco antes, que era sobrinha de Xeranio Torreiro. Xeranio Torreiro era o delegado de Galicia no Festival de Lorient. Ela sempre me falaba do Festival de Lorient como o gran encontro dos celtas, non? Ese o gran festival que hai no mundo. Entón, pois, esta formación fixose con esa idea, gravamos unha maqueta para a Radio Galega, Pablo Barreiro gravamos esa maqueta, e con esa maqueta que lle entregamos a Xeranio, conseguimos ir no ano 1986 por primeira vez ao Festival Intercéltico de Lorient, donde alucinamos, donde aprendimos moitísimas cousas e donde vimos referencias importantísimas para poder continuar. Rafa Mejuto, que é o home que porta a pandereta, foi un dos formadores de Luar na Lubre no seu momento, peza clave fundamental deses inicios, faleceu ao pouco tempo de ir ao Festival de Lorient, e precisamente no ano 87 volvimos en homenaxe a él. Bueno, esta é a primeira formación de Luar na Lubre, o obxectivo principal facer música galega dende a perspectiva celta, e sobre todo o máis principal, viaxar a Lorient, que foi o gran impulso que nos deu a nosa posibilidade de poder continuar. Aí está. Este é o primeiro cartel diseñado para Luar na Lubre. Como vedes, de novo a estética é moi clara, temos unha estética moi definida dentro do que é esa forma céltica, de entender as cousas, e neste caso un druida tocando a gaita galega con uns menires detrás, a lúa, por suposto, simbolizando ese luar na Lubre. A pegatina que comentábamos antes, outro dos carteles do inicio, todo isto está deseñado por Gabriel Domínguez, que foi a persoa que facía todos estes traballos para nós e que de alguma maneira nos servían para promocionarnos, para eses primeiros concertiños que facíamos, e ademais facíanos moita ilusión fomentar este tipo de estética. Este dome non é galego, este dome temos que dicir que é irlandés, pero en calquera caso moi interesante tamén. Ben, antes de gravar o primeiro disco, facíamos os nosos primeiros concertos, e isto é unha imaxe dun deses primeiros concertos, que foi en Culleredo, concretamente. Levounos a tocar Moncho, como se chamaba o cura? Moncho Valcárcel, levounos, que era concellal, era o cura de Sésamo, efectivamente, o cura das Encrobas, era concellal tamén en Culleredo, e neste momento era o concellal de Cultura, ese concerto onde se nos ve a Pachi, a min e detrás a Andrés Bardullas, que era o violinista que tiñamos naquele momento, tocando nese concerto de Culleredo. Bueno,
Xurxo falaba de que participara no Macallan. Sí, efectivamente, participei 2 veces no Macallan. Non tuve segundo premio, ni nada, descalificaronme por varios motivos, pero en calquera caso participei naqueles primeiros Macallan, que era un concurso de gaiteiros que había a parte, digamos, das islas británicas, onde estaban os bretós, os irlandeses e os escoceses, e unha parte ibérica, que lle chamaban eles, onde estábamos os galegos e os asturianos, e si participei en un par de ocasións. Esta era un pouco a estética daquel ano 1986 e a participación naquel primeiro ano de festival. Este foi outro dos momentos. Isto foi no 87 concretamente, cando voltamos en homenaxe a Rafa Mejuto nun lugar que se chamaba o Xapitó. O certo é que a música galega ali gusta moito, unha música diferente a que eles entenden como celta, pero en calquera caso moi conectada tamén por diferentes formas musicais ao que fan eles. Sempre os nosos concertos sempre estaban ateigados, como de todos os grupos galegos, pois pola curiosidade de saber o que facíamos por aquí abaixo, non? Porque eran de todas as músicas probablemente a máis desconocida para eles. Hoxe xa non, pero naquele momento sí. Ben, no ano 1988 gravamos o noso primeiro traballo discográfico, de novo deseño de Gabriel Domínguez. Como vedes, xúntanse todas esas imaxes que vimos anteriormente, xúntanse nesta portada. Esta portada que é o dolmen de Dombate, de novo un luar na Lubre, os druidas, a Lubre e a Lúa como motivos principais, porque esta era un pouco a estética que nos estaba fomentar naquele momento, porque somos profundamente celtistas dende a perspectiva musical, e volvo a decir que non entro na polémica de se a música galega é máis ou menos celta, senón que nós estamos nun modo de facer música que se chama música celta e que encaixa perfectamente, como decir blues, como decir jazz ou cualquier outro estilo. En calquera caso, nós estamos nesa corrente e sempre defendimos. E ademais, sempre foi unha plataforma moi interesante para proxectarnos o mundo. Como vos contarei, fixemos máis de 2000 concertos en máis de 50 países. A plataforma principal que nós temos e que a música galega ten, pero creo que non a aproveita como debido, unha das plataformas é a da chamada música celta. Entón, iso hai que aproveitarlo, porque é unha plataforma que nos leva ao mundo, non? Igual que a lusofonía. Pois isto gravouse no estudio Aula Taller aquí en Coruña no ano 1987-88, gravouse en 35 horas, é o tempo que nos leva hoxe en día en facer unha canción, ainda non nos chegan as 35 horas para facer unha canción. Daquela, pois este disco fixose a cañón, como se solía decir, pero era máis o impulso das ganas de ter un traballo discográfico e ademais pensábamos que podíamos facer, pois ese impulso levamos a facer ese traballo e en 35 horas gravamos isto en Aula Taller. Isto editou no Edigal, no seu momento, unha discográfica galega, edicións discográficas galegas, editorial xa desaparecida. Vendimos moitos discos, vendímolos nós, porque nas tendas apenas estaban, pero vendimos moitísimos discos, tantos que nos deron para facer e para pagar o seguinte disco. Nese traballo vou a destacar o das vocalistas, porque sempre foi unha cousa que chamou a atención en Luar na Lubre. A primeira vocalista que tivemos en Luar na Lubre apareceu neste traballo discográfico. Hasta este momento non había vocalista, pero en este traballo discográfico aparece a primeira vocalista, que é Ana Espinosa. E aquí empezan tamén os primeiros concertos fora de Galicia, concretamente en Asturias e zonas limítrofes. Era todo moi limitado, non? Pero, pues para nós era como ir a París ou a calquer outro lado, salir de aquí e sobre todo que a nosa música fora aceptada por outros lugares, non? Esta sería a formación que gravou este traballo discográfico de O Son do Ar, que está un poquinho modificada con respecto á formación inicial, porque Luar na Lubre tuvo moitísimos cambios, pasaron máis de 25 persoas polo grupo, foise modificando por cuestións persoais, por cuestións de todo tipo, foron entrando e saindo persoas, pero o proxecto de Luar na Lubre de facer música e digamos o motivo principal polo que estábamos aí continuou.
E aquí estamos 37 anos despois. O seguinte traballo, este outro cartel que diseñou tamén Gabriel Domínguez, neste caso son uns trasnos subindo por un carballo, a lúa de fondo, de novo, outro lugar na Louvre, desde a perspectiva estética deste home, Gabriel Domínguez, Biel Domínguez. Isto é unha das participacións nun dos festivais de Asturias, onde estaban xente como Manolo Quirós, que era un grandísimo gaiteiro da música asturiana, falecido xa hai anos, pero unha gran referencia en Asturias, Jan de Cuber, que é un grupo icónico da música asturiana, Ubiña, outro dos grupos importantísimos liderados polo gran gaiteiro Xoacu Amero. Isto estamos falando do ano 86, penso que foi este festival en Trubia, se fora na fábrica de armas de Trubia, nun patio que tiñan ali. Bueno, un festival fantástico. Este é a portada do segundo traballo discográfico, chamase Beira Atlántica. Este é un traballo que, como decía, pagamos cos cartos que sacamos de vender o anterior, o de O Son do Ar. Este disco xa é un disco máis elaborado, a estética xa é un pouco máis perfeccionada. Aquí temos un fotógrafo que fixo, aquí non se ve con moita claridade, pero un fotógrafo fixo unha foto do faro Roncudo, a estética tamén a deseñou el, así un pouquiño tal. Era un traballo que pretendía afianzar a irmandade e a relación entre os povos celtas, de novo, nos teimamos moito en esa cuestión, non renegamos da cuestión céltica porque pensamos que é parte fundamental da nosa cultura. Hoxe en día hai moita polémica con todo isto, pero nos continuamos con esa teima, e dende a perspectiva musical, dende o modo de facer música, que se chama así, pretendíamos afianzar toda esta irmandade. Aquí, de novo, hai cambios, marcha Roberto Oro, que era un baixista que tiñamos, entra de novo Andrés Bardullas, que era o violinista que tiñamos anteriormente na primeira etapa. Isto gravouse xa nos estudos Sons Galiza en Lugo, editou no propio selo discográfico Sons Galiza, que, se non me equivoco, todavía continúa. Este é un selo do músico Eloi Caldeiro, que no seu momento sigue todavía ca banda de música Brat. E este disco está prologado por un dos membros da Real Academia de Belas Artes, no seu momento Felipe Senén, que era director do Museo Arqueolóxico da Coruña, foi o que fixo o prólogo a petición miña, un prólogo moi cortiño, pero moi bonito. Esta é a formación de Beira Atlántica, e aquí estamos na parte endográfica do Museo de San Antón, na cociña que teñen ali no museo, unha cociña tradicional antiga, unha especie de lareira. Continuamos co terceiro traballo discográfico. Este é un traballo que, tendo en conta o vello culto sol dos nosos antepasados, o grupo preparou este terceiro disco. Este é o primeiro en formato CD, os anteriores foron en vinilo, eran vinilos. Este é o primeiro que sale en formato CD. Aquí continúa como vocalista Ana Espinosa, igual que en Beira Atlántica. Aquí empezábamos a facer concertos fora de Galicia, e fixemos o noso primeiro concerto, o noso segundo, se non contamos o de Lorient, o noso primeiro concerto internacional, se non contamos Lorient, que foi en Portugal, no Festival Intercéltico do Porto, na sexta edición do Festival Intercéltico do Porto, un festival xa desaparecido, pero que tiña moito prestixio, e o noso disco, este de Arasolis, foi considerado e cualificado como disco imprescindible da música folk. Como vos decía, isto editou no Sons Galiza, que é o selo discográfico de Lugo de Eloi Caldeiro. Esta é a formación de Arasolis. Isto está na Cova Folk, que era un dos pubs que tiñamos aquí en Coruña, unha das catedrales, chamabanlle así, da música folk, porque era o único sitio onde a única música que se podía escutar neste local era música galega e músicas tradicionais. Xa non hai moitos sitios así, pero este era un lugar que é da Cova Céltica de Brais e pouco máis. Pero, era moi interesante porque era un lugar de formación onde había a posibilidade de compartir e de debatir sobre estas músicas, que cada vez se dá menos. Isto é un momento de actuación no Festival Intercéltico de Oporto,
E, bueno, aquí ven a situación que o fenómeno que deu paso a que Luar na Lubre pois tuvera unha trascendencia maior, non da normal para o tempo no que estábamos, que foi o encontro con Mike Oldfield, non? Isto foi no Playa Club, en Coruña, apadriñado polo gran amigo, desgraciadamente xa non está entre nós, Nonito Pereira, que está aí na foto, e este é un momento daquele encontro no Playa Club. Solicitousenos a posibilidade de dar un concerto. Un día chamannos por teléfono e dícennos que Mike Oldfield que tiña unha moza galega e que tiña interese en escoitar música daqui, non? Evidentemente non fomos a primeira opción, pero as primeiras opcións que había pois, ou estaban en concerto por adiante ou estaban ocupados ou simplemente pois, non se creían que isto fose así. Entón chamaronnos a nós e dixeronnos que había esta cousa, este encontro. E dixemos que sí, non tiñamos nada que facer e fomos a este encontro. Isto era ás 9 da noite, eran as 10 menos cuarto e este home non daba chegado. Resulta que andaba facendo unha ruta que lle diseñara precisamente o propio Felipe Sené, polo Monte Pindo, polo Castro de Baroña, por ali, e tardaron en chegar. Nós estábamos a piques de marchar, porque xa non era sostible, non? Que aparte que era moi difícil, naquele momento Mike Oldfield era calquera cousa que sacara, era número 1, era un gran pop star, un home que parecía intocable. Bueno, pois non nos creíamos que pudera vir, non? Con ese retraso xa dixemos, non, isto é imposible que veña, pero estábamos marchando e aí aparece Mike Oldfield con Tom Newman, que foi o produtor de Tubular Bells e de moitos outros traballos. Fixemos un pequeno recital para él, de media hora aproximadamente, bueno, foi unha cousa alucinante porque resulta que él xa conocía a nosa música, porque a súa moza, Rosa Suárez, coa que todavía teño trato, levara un cassette do noso primeiro traballo, do Son do Ar, levara para Londres, ela estaba emigrada en Londres, e lle fixera escoitar a Mike Oldfield a nosa música, o que é a casualidade de que despois se atopara con nós, casualmente tamén, porque non éramos, como os decía, nin a primeira opción, ni moito menos, pero nun momento dese pequeno recital, Mike Oldfield achégase ao escenario onde estábamos e me pregunta si podemos tocar a Flor da Auga. Eu alucinado, claro, hostia, Mike Oldfield pedindo a Flor da Auga, que era un dos temas que estaban nese primeiro traballo. E efectivamente tocamos a Flor da Auga e acto seguido me dice si podemos tocar o Son do Ar. E tocamos o Son do Ar, claro, nós incrédulos, dicíamos, Mike Oldfield facéndonos peticións aquí a pé de escenario, e depois nos pediu si podía subir a tocar con nós. E subiu a tocar con nós, ali estivemos tocando, por certo, naquele concerto estaba tamén Emilio Cao, que tamén participou naquela noite, Emilio Cao, dos grandes da música galega e un dos pais da chamada música celta, ainda que el pense agora mesmo outra cousa, pero foi un dos que abriu a espita. Despois hubo unha jam session posterior, ali na parte de atrás do Playa Club, que naquele momento rexentaba Nonito Pereira, e aí onde se forxou a amizade, non? Aí estivemos tocando, aí vedes, bueno, un momento desta historia. Estas fotos son de Ana Espinosa, que é a primeira cantante de Luar na Lubre, e isto tuvo un impacto grandísimo, claro, porque Mike Oldfield tocando con nós, trascenden esas fotos que ele non quería, pero trascenderon esas fotos da súa intervención, e bueno, pois isto foi unha cousa alucinante, non? Tuvo moito impacto, pero bueno, a cousa quedou aí e nada máis. Naquele momento, gustaralle moito son das gaitas galegas, el toca diferentes gaitas, el de pai escocés e de nai irlandesa, e, bueno, interesaballe moito toda a sonoridade destes instrumentos, e encargárame unha gaita galega. Unha gaita galega que eu ya encarguei a Seivane, e ya enviei para lá. E Mike Oldfield, pois aí o tedes, tocando a gaita galega que eu lle enviei, e isto foi un artigo que sacaran na Voz de Galicia. Bueno, isto tuvo moito impacto, evidentemente, porque naquele momento pois Mike Oldfield era, como vos decía, un personaxe que vendía millóns de discos, e todo o que dixera Mike Oldfield ia á mesa. Entón, pois isto, que Mike Oldfield se interesara por unha banda como nós, pois puxo nos oídos e na mente de moita xente a ver quen son estos tíos, que hai aquí detrás. E evidentemente, pois, despois deste encontro, eu estou contando todo moi resumidamente. Me vades entendendo hasta aquí? Sí, máis ou menos vais entendendo. Bueno.
Pois o caso é que despois deste encontro saliron nos mozas e mozos por todos lados. E unha das mozas ou un dos mozos que nos saliu foi a varias compañías multinacionales que querían gravar a nosa música porque lle parecíamos la hostia, que éramos increíbles e tal. Hasta ese momento non se interesaba naide por nós, pero a partir de aí si xa houve un interés importante polo que facíamos e concretamente pois despois de varias ofertas aceptamos a de Warner España, que é unha gran compañía que tiña un soporte importante, que por outro lado decantámonos por Warner por unha cuestión, porque era a compañía que tamén levaba o propio Mike Oldfield, co cal calquera cousa que se fixera conxunta iba a ser sempre moito máis fácil de xestionar. Firmamos un contrato con Warner de 5 discos e aquí este foi o Voyager, este non está descolgado. Aquí xurde Plenilunio gravamos en Madrid, e xa baixo a tutela de Warner, digamos, baixo a produción executiva os poñen os cartos. E a dirección artística, neste caso, do grupo, máis de Michel Canadá, o que fora en su momento violinista de Milladoiro. Gravamos este traballo en Madrid, un traballo que, deu chollo. Estuvemos máis dun mes en Madrid, no Bran, que cuidado, era complicado, e as gaitas desmontábanse porque estaba todo seco, había unha sequedad impresionante, a zanfona imposible tocala, pero conseguimos sacar adiante este disco e fixose moi popular, tan popular que cando nos dimos conta estaban 50.000 discos vendidos, que se di rápido. Fomos un dos primeiros grupos contemporánea, antes estiveron outros, como Andrés do Barro ou Ostamara, que conseguimos un disco de ouro. O disco de ouro chegou, xiras importantes, xiras que nos levaron por todo o estado. Aquí empezou a moverse toda a historia. Eu recordo que na compañía eu lle teño moito medo aos avións, moitísimo medo aos avións. E ainda hoxe en día, que non sei, os voos que levo, que teño moito medo aos avións. E recordo naquela época eu viaxaba a Madrid a facer as promocións en tren, e dicía, coño, pero ven en avión que é unha hora, e non, vou en tren, deixademe ir en tren que eu vou máis cómodo. E dicía, pois prepárate porque te vas a fartar de ir en avión. E efectivamente, a día de hoxe podo dicir que me fartei, estou farto de ir en avión, pero non me queda máis remedio, porque unha vez, cando caeu o Concorde, vou contar esta anécdota así por salirme un pouco do rollo. Cando estábamos tocando en Hannover, cando caiu o Concorde, estábamos nós tocando en Hannover, na Expo de Hannover, e eu lle dixen ao noso manager, mira tío, eu en avión non volo, búscame un barco, búscame un tren, búscame un bus, o que queiras, pero en avión non volo. E o tío non encontraba nada, es que non hai nada, joder, porque te terías que ir vía Barcelona ou no barco, imposible, porque se non vía Italia, non, imposible. Dixe, mira, pois eu volvo nun bus, consiguen un bus e volvín en bus. Foron 24 horas de bus, os outros xa estaban na casa a hora e media de eu salir, eu ainda non chegara nin a fronteira con Francia, e dixe, mi madre, minha querida. Entón, desde aquela dixe, mira, pois se quero seguir nesto, teño que ir en avión, non me queda máis remedio. Bueno, esta é unha anécdota como outra calquera. O caso é que con esta historia hai de novo cambios, non? Aquí hai cambios significativos. Aquí se marchan Dani Cerqueiro, Ana Espinosa, Andrés Bardullas e Cris Gándara, que tamén formou parte do grupo durante a etapa de Ara Solis, e aquí entran Xavier Cedrón, Rosa Cedrón, Dani Sisto, Xavier Ferreiro, e cando este disco colle esta forma. Son cambios significativos e a voz de Ana é sustituída pola voz de Rosa Cedrón, que neste caso coincide con esta época de esplendor, non? De época maravillosa de contacto con Mike Oldfield, de concertos nacionais e internacionais de gran impacto. Eu recordo que vendíamos, a mí me pasaban a lista dos discos máis vendidos, e vendíamos máis discos en Burgos que en Lugo. Tiñamos máis impacto fora de Galicia que na propia Galicia. Chamábame moita atención estas cousas, pero funcionaba así. Durante esta xira durante este período discográfico fixemos tamén xiras importantes con
con artistas como Alasdair Fraser, que é un violinista escocés, e a súa banda Skydance. Fixéramos unha xira importante por todo o estado, e tamén con un grupo significativo da música irlandesa que era Altan. Eran xiras conxuntas que facíamos, nós íbamos un pouco como teloneiros, pero xa nos estaban chegando as noticias de que estábamos vendendo moitísimos discos. Era o tempo no que dicíamos, como vamos a estar vendendo? Sí. A compañía contaba que vendera 10.000 discos e xa vades en 50.000, e xe, coño. O sea, era unha cousa impresionante, claro, todo eran facilidades. Aquí gravamos o noso primeiro videoclip con ese tema que todos coñecedes, que é Tu Gitana. O Son do Aro regravamos nesta versión que fixemos en varias ocasións, pero esta foi regravada porque o Son do Aro, lembrade que lle dá título ao noso primeiro traballo discográfico, este é o cuarto, e aquí volvemos a gravalo. E este é un disco de impacto. O primeiro videoclip que nos fixemos, o primeiro contacto co mundo audiovisual foi en plenilunio, e concretamente foi o tema Tu Gitana, que o gravamos no Castro de Baroña, un videoclip moi bonito que anda por aí por YouTube e polas redes de hai moitísimo tempo, no ano 97, sigue aí. Ese precisamente a portada do single do Son do Ar. Saliron varios singles, este é a portada do single de Tu Gitana. Cando había singles, isto se mandaba para as radios, non? Eran os temas que pinchaban recurrentemente. O Son do Ar, Tu Gitana, pois eran cancións que estaban sonando seguido. Nos entramos na lista dos discos máis vendidos do estado. Entramos con este disco, entramos ao número 20 dos máis vendidos. Estábamos por encima de Miguel Bosé e de xente que vendía moitos discos e que tiñan moito máis impacto nos medios. Nos non sonábamos nos medios de comunicación, de que este era un problema destas músicas. Nunca están nos medios de comunicación. Se estas músicas tiveran a difusión que teñen outras músicas que están sonando constantemente día a día, outro galo cantaría. E ainda así resistimos, que isto é o máis admirable e importante. Primeiro concerto en Madrid presentando este traballo no Teatro Alfil, petadísimo tamén. Este foi un concerto para os críticos, unhas críticas maravillosas, porque claro, estaba Michael Field detrás, que van decir no Michael Field, pero bueno, é certo que aquí o grupo xa dera un impulso importante para adiante, e bueno, isto fora moi significativo e fundamental. Bueno, aí tedes o famoso disco de ouro, que non é un disco de ouro literal, sino que este cuadro que che dicen, bueno, pois pola venta de 50.000 tes un disco de ouro, que nada máis, non pensedes que teño discos de ouro na casa, ni moito menos, é unha copia máis do CD, pero é simbólico e é moi importante. Michael Field tocando a gaita de Seivane na súa casiña ali en Londres. E ben Cabo do Mundo é un disco que nos dedicamos ao pintor galego do mar, Urbano Lugris, un traballo en homenaxe, e con este disco chega o segundo disco de ouro. Aquí foi outro impacto grandísimo, cando a compañía nos estaba presionando para que, vendistes 50.000 discos en el primero, ahora tenéis que dar el paso, cantar en castellano e meter batería. Dixe, a volado vades. Entonces, bueno, aquí eu particularmente tuve un encontronazo importante con eles porque me neguei. Nós tiñamos o disco grabado, eles dixeron, facedo como que irades, pero estaría ben que cantarades en castellano, que isto de gallego non sei se va moi lejos. E lo de meter batería, porque a xente gusta o tal, e dixe, no, mira, este disco vai así, é así, ten que ir así, xa está grabado e non vamos a modificar nada, porque a nos gustanos así e porque é a nosa forma de facer música e queremos que sea así. Estuveron a punto de non editalo, pero resulta que o editan vende máis que o anterior. O sea, non solamente vendeu máis que o anterior, sino que non chegou o disco de platino porque non entrou en hora, pero o disco na actualidade supera as 150.000 copias vendidas, este de Cabo do Mundo. A imaxe fermosa da nosa cidade, da Coruña, Urbano Lugris. Este cadro, se non me equivoco, estaba no Banco Pastor, non sei onde estará. Este tiña un cadro grandísimo, original, estaba no Banco Pastor de Coruña. Bueno, con Cabo do Mundo chegamos ao posto número 6 dos discos máis vendidos do Estado. Isto era alucinante, era unha cousa que naide se podía creer. Sonando nos medios, pero a regañadentes, sonábamos porque estábamos vendendo moito. Entón, tiñan que metelo. Metían Chove en Santiago, unha canción anticomercial completamente, que non é para pinchar, con outras cancións que soen ser recurrentemente metidas nos medios, pero bueno, aí estuvo competindo Chove en Santiago, aí estuveron varios temas, Romeiro Lonxe, que é unha versión de Scarborough Fair, da Feira de Scarborough,
tradicional inglesa coa letra dun coruñés, de Xulio Cuco, un profesor de galego, fixo unha letra fermosísima e que agora estamos volvendo a regravar de novo. Con este traballo fixemos a xira con Mike Oldfield, o encontro con Mike Oldfield propiciou que fixéramos unha xira por todo o estado moi importante, en lugares onde menos xente hubo, que creo que foron 15.000 persoas, e esa xira rematou, como vos lembraredes, me imagino, polo menos parte de vos lembraredes, na praia de Santa Cristina, naquele famoso concerto das 150.000 persoas que decían que había, que estaban de cors, estábamos nós e estaba o propio Mike Oldfield. Bueno, por certo, non vos comentei que con Plenilunio nos deron un premio a Real Academia das Artes e das Cientes por mellor tema de outros xéneros musicais, cando non sabes como chamarle as cousas, chamalle de outras cousas, que era Portugitana, nos deran este premio. A Real Academia, que xa desapareceu, a Real Academia de Artes Escénicas e Musicais, Real das Artes e das Ciencias. En Cabo do Mundo nos deron 2 premios, foi un doble premio, un por mellor canción en galego, por Chove en Santiago, o poema de Federico García Lorca, e por mellor álbum de música folk. Aquí sí que lle superan dar o nome. Por certo, naquele momento o ministro de Cultura era Rajoy, tiñámoslo diante de nós o día que nos deron os premios e nin mirou para nós. Pero, bueno, en calquera caso é unha anécdota como outra calquera. Despois de Cabo do Mundo, este é o single de Chove en Santiago que vos comentaba. Antes cada traballo tiña os seus propios singles. Isto é en Verdes, ali en Carballo, na zona de Verdes fixemos esta fotografía, os protegidos de Mike Oldfield, bueno, todas estas cousas. Isto é da xira esta que vos comentaba, Tenen un auga, distintas entradas e cousas relacionadas ca xira. Isto é xusto antes de salir ao concerto da praia de Santa Cristina. Aí se ve a Rosa, se me ve a mí, se ve a Chusmi tamén. Chusmi estaba na seguridade deste concerto, se ve a Xavier Cedrón tamén. Bueno, isto é xusto un minuto antes de salir a ese concerto. Por certo, Mike Oldfield nos entregou a nós o primeiro disco de ouro de Por Plenilunio, aquel de 50.000 copias, nos entregou na súa casa e a min fixeron darlle o disco de platino por Tubular Bells 3 en Madrid, e aparezco todo chulo dándole o disco a Mike Oldfield. Bueno, cousas da vida. Na prensa temos prensa a dar polo saco. Este é unha das declaracións que fixo este home nun momento da historia. O Barnaludes é un dos mejores grupos de música celta. Éramos amigos, evidentemente, pois está bendito, claro que sí. Despois chega o 15 aniversario. Este é o primeiro recopilatorio que nos fixemos. É un traballo importante porque era unha renovación tamén, non? Era un resetearse a ver que pasa con toda esta historia. Neste caso era unha recopilación con 3 colaboracións que foron moi significativas. Colaboración de Evia, que naquele momento estaba vendendo 1,5 millón de discos, era unha auténtica salvajada que vendía este home, que a súa baita electrónica, por certo tamén a toco, e colaborou con nós, ademais somos amigos. Colaborou tamén Ismael Serrano, que era unha das voces que para nós era moi importante, e ademais gustábanos moito, tanto a miña familia como a mí gustábanos moito Ismael Serrano, e por suposto o resto do grupo, e participou cantando Chove en Santiago. E outra colaboración moi importante que foi a de Pablo Milanés, recentemente falecido, que cantou Tu Gitana con nós. Esa canción de Tu Gitana gravouse na Habana, e a mí me ofreceron a posibilidade de ir a Habana. Eu nunca fun a Cuba, e ali estivo o meu, non morreu, pero estivo o meu avó moitos anos, e sempre estou co ancello de ir a Cuba, e daquela tiña o viaxe pago. Por medo do avión, pois non fun a Cuba. Mandei ao noso técnico, Óscar Binader, naquel tempo, que por certo non saliu do hotel en todo o tempo que estuvo en Cuba, cousa lamentable e penosa. Eu quedoume moita mágoa de non poder ir a Cuba e poder compartir con Pablo Milanés a grabación deste Tu Gitana naquele momento, e que está incluído neste 15 aniversario. Outro dos temas que impactou deste disco foi o de Camariñas. Camariñas nos fixemos unha versión que nos aprendimos de Xosé Luis Blanco Campaña, do seu grupo Petapouco, pero nos fixemos
a nosa particular versión cunha trampiña. Ten unha trampiña porque despois a nos versionea, cando se versionea de novo Camariñas, non sabemos se é a nosa versión ou é a versión original que realmente grabou no seu momento, que tampouco eso sei non eu, é dous máis. Entón xa sabe a coña, mira onde sacou o tema este de Camariñas. Bueno, pois Camariñas impactou moito e un dos temas que todavía sigue no repertorio, dos que máis gustan cando tocamos tanto en Galicia como fora de Galicia, cantana moito a xente, un tema moi intuitivo. Por certo, con 15 aniversario, pois precisamente con Camariñas nos deron tamén a Real Academia das Artes e das Ciencias tamén o premio por mellor tema en galego. Pasamos de... Bueno, aquí, se me olvidaba, esquecíaseme, con 15 aniversario fixemos unha serie internacional impresionante que nos levou a prácticamente a todo o mundo. Fixemos concertos por toda Europa, estivemos en Canadá, estivemos en Estados Unidos, estivemos en boa parte de Sudamérica, estivemos en Cabo Verde por primeira vez, bueno, trouxen así algún cartel, a primeira vez en Bos Aires, que nos coincidiu co famoso Corralito, aquel primeiro Corralito que huera ali, e, bueno, era unha situación dramática e dura, pero o concerto fora moi bonito e moi emotivo. Recordo que choráramos bastante, porque ademais había familia de por medio, e foi unha cousa moi bonita. En Argentina hai moita afición, concretamente en Bos Aires hai moita afición pola música celta, hai casi tantos grupos como aquí deste tipo de música, e hai moitísima afición a esta música, solamente a galega, a irlandesa, a escocesa, pero a galega particularmente ten moita forza ali. Evidentemente hai 1 millón de galegos de primeira, segunda, terceira generación, eso tense que notar por algún lado, non? Chegamos a Espiral, traballo arriscado, moi persoal, moito vencello intercéltico de novo, funcionábamos moi ben, toda esta cuestión da música celta, porque deixar de, isto de lo celta vai moi ben, vai fantásticamente ben, e ademais temos argumentos suficientes como para sustentalo. En este caso, pois, sacamos este traballo que se chama Espiral, e quixemos contar coa colaboración, neste caso, dun gran productor. Donald Lane é un dos grandes productores da música irlandesa e da música celta particularmente. Bueno, digo da música irlandesa porque produciu a xente como U2, produciu a xente como Sinead O'Connor, produciu a xente como The Cranberries, Planxty, Botti Band, é dicir, é un gurú da música celta, é un auténtico personaxe. Trouxémolo aquí, fomos a Galicia, estivemos grabando nos estudios do Luar, que somos de Xavier Ferrer e Nani García, que son da familia, son nosos, e aí estuvo Donald Lane pois uns 15 días traballando con nós. Este é un traballo, bueno, pois moi interesante, moi importante, de vinculación tamén con todo este universo celto-atlántico que tanto nos gusta, pero que nos proxecta o mundo, por outro lado, non? Primeiro patrocinio que tivemos, por certo, con este Donald Lane, aquí estamos en Dublín. Primeiro patrocinio que fixo a Estrella de Galicia, o primeiro patrocinio musical foi a nós. Nos quixéramos poñer como imaxe para que leváramos a marca Estrella polo mundo adiante. Bueno, fixemos o que pudemos. En calquera caso, é unha boa cerveza se a comparas con outras por aí. Tocamos tamén nun lugar que para nós foi emblemático e marcou tamén un pouco a nosa conciencia, que foi Xerusalén, nun tempo había unha tregua, pero había un conflicto destos aí, como é sempre, pero neste momento había unha tregua e nos levaron a tocar. Estivemos tocando no Templo dos Reises, íbamos a través do consulado español e dunha ONG que estaba traballando ali, e fixemos un concerto en Jerusalén e outro en Belén, e foi unha historia moi bonita. Por certo, en Espiral, que é este disco que estamos tratando agora, por primeira vez gravamos unha orquesta sinfónica, que foi a Orquesta Sinfónica de Bratislava. Gravamos unha cantiga de Santa María, a número 166, e gravamos un tema que compuxen eu que se chama Devanceiros. Vou apurando un pouco, porque senón... Aquí chegamos ao momento cinematográfico de Luar na Lubre, a través de Ignacio Vilar e de Vía Láctea,
Ignacio Vilar pois vía que éramos un grupo que tiñamos unha proxección moi potente, el gustaballe moito a nosa música. Ignacio Vilar sobra decir que é un dos mellores directores de cine galego, é autor de películas como Prado Longo ou Vilamor, non me acordo como lle chaman a última que sacou, a Esmorga tamén, sí, bueno, é un dos grandes do cine galego, ou polo menos un dos que máis películas saca. Películas, ademais, teima en que as súas películas funcionen e acaban funcionando. Pois el sacou esta película, unha longametraxe documental, probablemente a primeira longametraxe documental que se fixo sobre un grupo no Estado, se non foi a primeira, foi das primeiras. Isto fixo Ignacio Vilar, isto foi grabado entre Valdeorras, A Coruña e Lisboa. É unha historia que el fixo sobre nós, contas un pouquiño das nosas vidas e un pouquiño da nosa trayectoria. Bueno, un encontro co cine que é ben duro, cine durísimo, complicado, hai que repetir aí 70.000 veces, eso é tediosísimo, pero en calquera caso pois, o resultado final foi satisfactorio para todos. Isto estrenouse en todas as salas, bueno, en todas as cidades galegas, en salas emblemáticas e tamén en Barcelona e en Madrid. Evidentemente non tuvo ningún impacto, pero aí está este traballo que é moi interesante e que ganou bastantes premios por aí adiante, e aquí en Galicia, pois, evidentemente, ganou o mellor premio á música, a banda sonora, non que éramos nós, o Mestre Mateo, que é un premio importantísimo tamén. Despois deste disco chega deste traballo desta película. Bueno, isto estrenámolo, que foi unha cousa moi interesante, estrenámolo no Lincoln Center de Nova York. Isto tamén tuvo moito impacto, estaba fora a plana maior do Parlamento Galego a esta presentación, porque ademais había un patrocinio da Diputación de Ourense, bueno, unha historia que estuvera ben, e se presentaron no Lincoln Center de Nova York con moi boa crítica tamén. E despois desta incursión, ou máis ou menos no mesmo tempo, sale este traballo discográfico. Este traballo sale cando estoupa o Prestige diante das nosas costas. Estábamos nós no estudio e, bueno, foi un impacto grande, non? Porque nós xa coñecimos o Urquiola, coñecimos o Marejeo, o Recovic, xa recordamos todos estes anteriores, pero o Prestige foi algo que nos impactou de unha maneira particular, como a todo o mundo, foi un impacto social grande. En este caso, pois, neste disco reflexas un pouco ese impacto que tuvo tamén en nós, non? Hai un tema que se chama Memoria da Noite, que, por certo, no seu momento tamén versioneou unha banda importantísima, que hai unha persoa aquí que formou parte dela, que é Mago de Oz. Eles fixeron unha versión en galego dese tema Memoria da Noite, e é un poema de Xavier Cordal, que é un dos grandes da nosa poesía actual, e, bueno, é un tema que estamos regrabando de novo para este vindeiro disco, do que vos vou falar en breve. Isto gravouse nos estudios Boudoir, mesturouse en Bruselas, porque fixemos cousas así moi variadas. Nos gustaban certos estudios e tiñamos a posibilidade de ir, e íamos. En Bruselas había un estudio que naquel tempo do que traballaba un técnico que estaba con nós, facíamos ali as mesturas, porque había outro tipo de maquinarias, outro tipo de cousas. Aquí fixemos unha versión dese emblemático tema O meu país, de Miro Casabella. Lembro unha anécdota que con Miro teño amistade, e lembro que cando nós sacamos esta canción estaba sonando na radio galega, ele iba pola autopista de Coruña a Santiago e dixo, tuve que parar o coche para escoitar isto porque me emocionei. E emocionouse de escoitar a versión que fixemos. E esa versión a cantar naquel momento a cantou Rosa, que todavía era cantante do grupo, con Sara Vidal, que sería a vindeira cantante de Luar na Lubre, sustituindo a Rosa. Bueno, de novo, outro premio pola Real Academia das Artes e das Ciencias, neste caso tamén por o mellor tema en galego en Aio Paraíso. Eu digo dos premios porque é unha forma tamén de chulear un pouco, non? Do que conseguimos. Moitos premios, pero particularmente teño que decir que estos eran uns premios moi democráticos, non? Eran uns premios que eran votacións dentro da SGAE, eran uns
premios moi abertos nos que participaba todo o mundo. Entón, bueno, teño que decir que temos 9 premios desos da Real Academia da TAP. Os únicos que tiñan máis que nós, isto desapareceu xa, pero os únicos que tiñan máis que nós cando desapareceu esta Real Academia das Artes e das Ciencias eran Amaral e Alejandro Sanz. Despois de Amaral e Alejandro Sanz estábamos nós, e con Amaral creo que estábamos empatados a 9 premios, en distintas categorías, evidentemente. Bueno, anécdotas. Despois de Hai un paraíso, que aquí estamos con Miro Casabella e máis con Wafir Irbil, que é un sudanés que grabou en varias ocasións o Ud Árabe, este rapaz de camisola laranxa, un tío impresionante como toca. Pois estes concertos de Queens e de Nova York que fixemos presentando ali. Ben, Saudade. Saudade, aquí temos a Xurxo implicado na cuestión. A portada de Saudade pois a fixo Xurxo Lobato, unha magnífica foto, se non me equivoco, en Corcubión, non? Xurxo. Aí ves unha muller, ves o cu da muller perfectamente, ves o cu da señora, pero resulta que en Irlanda, tú sabes a historia, non, dos irlandeses, que les deixaban a luz das fiestras encendidas para que os inmigrantes souberan a onde tiñan que volver. Cando marchaban, les deixaban unha luceciña encendida na fiestra para que cando volveran ás súas casas souberan que ali estaba a súa casa. Entón, isto cuadrou moi ben, que non o sabíamos no momento, pero nos lo comentou moita xente, e dixemos, coño, pues mira que cousa máis casual e máis bonita. Pois esta portada fantástica é de Xurxo, como esta foto tamén feita no monte de San Pedro, con néboa, fixeran fotos no Portiño e no monte de San Pedro, estaba amencendo, e había unha néboa, había así un rosío curioso, e fixéramos estas fotos brumosas. Saudade é un traballo dedicado á emigración, porque de todas esas xiras que fixemos, resulta que descubríamos esa parte humana das xentes que se nos achegaban, e sobre todo en América, de norte a sur, sempre había galegos. Non era o público mayoritario nos nosos concertos, pero sempre había galegos, sempre aparecieron un galego, sempre nos contaban cousas. Había cousas que eran moi emocionantes, outras que eran máis banais ou máis mundanas, pero había cousas que nos deixaron moi impactados. Entón dixemos, temos que facer un disco dedicado a toda esta xente. E somos netos, bisnetos, fillos e irmáns de emigrantes tamén, co cal encaixaba perfectamente todo isto. Entón fomos recollendo todas estas historias dende o norte ao sur, e comprimímolas en Saudade. Realmente daría por facer moitos máis traballos discográficos, porque hai cousas fantásticas. O prólogo fixo Xurxo Martínez Crespo, que era un galego que viviu en Venezuela moitísimos anos e que xestionou a parte cultural do Centro Galego de Caracas, onde tocamos en varias ocasións, por certo. Gravouse en Bruar, mesturouse en Bruselas, e fixemos unha xira con este disco moi grande por Argentina, Uruguai, Brasil e Venezuela. E en Venezuela, pois a través de Méndez Ferrín, porque Méndez Ferrín era moi amigo de Xavier Cordal, que Xavier Cordal era o noso poeta de cabeceira. Xavier Cordal lle pediu a Ferrín que falara con Farruco VI, que naquele momento era o ministro de Cultura de Venezuela, para que nos recibira. E efectivamente, nos tocamos no Teatro Teresa Carreño, que é o máis grande que hai en Caracas, e nos recibiu o día seguinte o ministro de Cultura Farruco VI no seu ministerio. Recordo que nos citou a 7 da mañá, a 7 da mañá, porque nos cita a 7 da mañá, pois ali madrugan bastante, a 7 da mañá nos tiña un almorzo impresionante, pan tan gruel, unha cousa, pero brutal. E ali estivemos de 7 a 10, papando e falando con este Farruco, que era galego, creo que originario de Vigo, fillo dun exiliado galego tamén, e ali coñecimos tamén en Venezuela a Xulio Formoso, un cantor, enxeñeiro de telecomunicacións, que desgraciadamente xa faleceu, que foi un dos partícipes do primeiro traballo grabado en galego da historia en LP, que isto saliu en Venezuela no ano 62, e un dos protagonistas era este home chamado Xulio Formoso, e que participou con nós, e nós gravamos precisamente algunha das cancións que
que tiña este home compostas, fantástico, unha experiencia maravillosa, e Saudade pois, é un disco pensado pois, precisamente en toda esta xente. Isto é un momento de encontro despois do almorzo ali no Ministerio de Cultura con este home, con Farruko. Este é un cartel dun concerto en Grecia tamén coincidindo con este traballo Saudade, e aquí aparece Camiños da fin da terra, outra aventura musical dos confins da terra. Nos vivimos nun fisterre atlántico brutal. Aquí remataba o mundo coñecido no seu momento, iso marcaba o todo. O camiño de Santiago, que era o camiño inspirado na Vía Láctea, no camiño das estrelas, non remataba en Compostela, remataba en Fisterra, remataba en Muxía, remataba nos cabos do mundo, San Andrés de Teixido, en outros lugares de peregrinación final. A partir de aí viña a Tirnanoc, a terra da eterna xuventude, e así estaba dictado moitas civilizacións que chegaron aquí porque este era o confín. En este traballo pues, quixemos reflexar un pouco toda esta idea. Está prologado por Iñaki Peña. Iñaki Peña é un dos grandes periodistas, foi un dos grandes periodistas da Radio Nacional de España, da Radio 3 en concreto, amigo personal dende hai moitísimo tempo. Fixo un prólogo moi bonito para este traballo. Fomos imaxen do Concello con esta xira, fomos imaxen do Concello para promover a cidade. Como anécdota, pois decir que tamén nesta xira estivemos no Vaticano, invitados por o que foi alcalde en Coruña, por Paco Vázquez. Estivemos na súa casa, que tamén nos invitou a unha cena fantástica, tratóunos moi ben. Ali estivemos con obispos, con cardenais, con ministros e con concellais, e con el, que bueno, foi moi gentil e moi amable, que por certo, o día seguinte veu ao noso recital ali na Torre del Greco, na parte de arriba da Torre del Greco, creo que era así. Recordo que ele estaba moi activo no concerto, tiña un cardenal ao lado, non me acordo, é que non distingo moi ben os rangos dos, pero ele estaba explicando o significado das cancións, o Pousa, sabe Dios que lle diría do Pousa, de Camariñas, e bueno, ele vai contando un pouco toda esta historia. Moi ben, tratounos francamente ben. Despois aquí, con este traballo tamén teño que decir que a Real Academia das Artes e das Ciencias deu-nos un doble premio, un por mellor álbum de músicas tradicionais e outro por mellor canción en galego. En este caso a canción era Os Animais, outro poema de Xavier Cordal, unha canción para os pequenos, para os nenos, que é unha fábula sobre unha canción tradicional irlandesa moi coñecida. Despois deste traballo, pois ven o directo. Despois, que son moitos anos funcionando por aí adiante, vendo que a xente responde fantásticamente ben ao que facemos, e decimos que temos que facer algo en directo. Además, queríamos facelo en Madrid, porque en Madrid é onde a xente se volvía máis tola, como nós, facelo en Madrid, pero en Madrid eran moitos medios os que había que desplegar, e sobre todo en Madrid, porque en Coruña xa son da casa. En Madrid é distinto, porque así parece que tal, e además é certo, hai unha fina franxa que define o comportamento do público, polo menos desde a nosa percepción, que vai de León para arriba ou de León para baixo. De León para arriba gustalles moito esta música, pero son como unha plantación de espárragos. Somos, non digo sempre, pero moitas veces, de León para baixo é totalmente diferente. Isto convido-vos a que o vexades en calquera concerto dos que facemos, para que, e non é que non lles guste ou non é que non nos guste, é que a forma de expresión é diferente. Nós somos un pouco como as castañas. Eu sempre poño o exemplo da castaña. A castaña ten 3 capas. Para chegar ao centro, que é o rico, que é o que realmente tal, hai que pelexar primeiro que a parte de fora, que ten os pinchos, despois hai que sacar a casca dura, despois hai que sacar a casca blanda. Unha vez que chegas a esa parte, xa todo funciona ben, pero hasta aí somos duriños. Pero por aí abaixo non, aí calquera cousa saltan, emocionanse, teñen esa emoción máis a flor de pel que a nosa, é unha percepción particular dende a nosa perspectiva. Contaba, quen era? Rosalén contaba, un día de un concerto nun lugar do norte, acabei o concerto, salín do escenario e dixen, o peor concerto da miña vida, porque ali naide mostraban nada, non? Era unha cousa fría,
e sin embargo foi baixar do escenario, oh, que maravilla, que impresionante, nunca vi cousa igual, pero cando estaba no escenario non se movía nadie. Entonces, claro, esa é un pouco a veces a sensación que hai. Tamén estades máis acostumbrados a ver este tipo de músicas, non? Bueno, ao vivo, grabado en 2 concertos consecutivos, coincidiu co ciclo Claus, por certo, que non se suspendeu de milagriño todo aquelo, 23 e 24 de xaneiro do ano 2009, 2 concertos, 2 cheos consecutivos no Teatro Colón, con xente que veu de moitos lugares, porque tiñan ganas de participar tamén nun concerto en directo noso. Nese momento levábamos alrededor de 1000 concertos realizados e queríamos facer este ao vivo, e o certo é que a xente funcionou moi ben. Esta grabación o DVD, están os 2 CDs, e isto foi un punto de inflexión tamén importante. Aquí colaborou Pedro Guerra, Diana Navarro, que fixe unha intervención espectacular cantando Romeiro Lonxe, e por suposto Luz Casal, que cantou Camariñas con nós. Despois de ao vivo, bueno, Ana Lubre arrasa en su casa, tal e cual, ben Solsticio, que é un traballo onde nós facemos un pouco de fincapé na música medieval, na lírica medieval galega, porque a lírica medieval galega é fundamental para entender a nosa música. Vos vades facer este ano o ano de Martín Codas. Bueno, os Martín Codas aparece recurrentemente tamén nos nosos traballos a partir de aquí. Antes xa graváramos cousas relacionadas ca lírica medieval, pero neste traballo afondamos un pouco máis, non? Isto gravouse aquí tamén en Coruña. Nós gravamos todo na casa de Nani e máis de Xavier Ferreiro, nos estudios de Bruar, porque é a nosa casa. E neste disco colaboran de novo Diana Navarro cantando unha canción de Quintas Canella, de Xosé Quintas Canella, un dos grandes da nosa música tamén, que sacou un disco fundamental que é clave para entender tamén a nosa música, que é un disco que se chama Porque no mundo minguou a verdade. E nese disco había un tema chamado A miña amiga, que cantou fantásticamente ben Diana Navarro. Aquí tamén colaborou Miro Casabella, trampeámoslo porque non quería, non canto, pero fai unha prova aí, a ver tú como cantarías esta canción para nós. Entón gravámoslo sin que ele soubera que estábamos grabando, e quedou xa aí a canción de xer, gravamos, te das os permisos, veña, tal, e quedou aí nunha cantía tamén de Martín Codas, quantas sabedes. Participou un músico irlandés, Pat Kilbride, que é un dos pais da música chamada céltica. A música céltica, tal como a conocemos, é un invento relativamente novo. A música celta que se fai nos países celtas, non? Pero depois hai ese movimento, ese modo de facer música que xurde nos anos 60, eso crea Dan Stivell, o crea Wendell, o crea xente como Pat Kilbride, Donald Lani, os Chieftains. Toda esta xente nos dá esa posibilidade de entender isto. Nos estamos nun lugar onde toda esta cultura é nos familiar, é a nosa, co cal tiñámoslo un pouco a huevo, non? Tiñámoslo fácil. E Pat Kilbride é un dos que participa tamén en este movimento. Nani García, por suposto, eu a Nani non estou nombrando nada, participa prácticamente en todos os discos. Nani sempre apareceu como arranxista ou como instrumentista en prácticamente todos os nosos traballos. Persona fundamental para Luar na Lubre, e en Solsticio tamén. Aquí cumplíamos os 25 anos de carreira, e este traballo coincide co estreno da película Doentes. Esta é unha película do director venezolano Gustavo Balza, sobre unha obra de Roberto Vidal Bolaño. Os protagonistas eran Morris e Olveira Pico, entre moitos outros, non? A película trama era que querían matar a Franco. Bueno, é unha trama complicada, se a queredes ver, anda por aí, chamase Doentes, e encargaron a min a banda sonora. En este CD van varios temas desa banda sonora original, non? Desa película Doentes. Despois bueno, estas son fotos promocionais no Museo de San Antón, 25 anos. Despois deso marcha Sara, que sustituirá a Rosa, e entra a Paula Rey, coruñesa, como novo vocalista de Luar na Lubre, estrenándose neste traballo que se chama Mar Maior. De novo, as relacións atlánticas cos seus povos irmáns. Hai que darse conta de que naqueles tempos era máis fácil chegar a Irlanda que a Madrid.
tiñamos unha autopista que nos levaba ao mundo, que era o mar. Esta era unha terra de grandes navegantes, 1000 e pico kilómetros de costa, non podía ser de outra maneira. Os mariñeiros máis intrépidos que coñecían todas as mareas e que sabían cando a lúa funcionaba de unha maneira ou de outra, e cando o mar tiña esas baixamares ou altas vagas de mar, e todo isto eran os nosos mariñeiros, co cal, bueno, pues, sabían perfectamente que isto era unha autopista hacia o norte brutal, non? E de contacto e de intercambio. Entón, bueno, pues neste traballo afondamos, seguimos na lírica medieval galega e tocamos a pola do Levar Gabal Airea, dese libro das invasións de Irlanda que escribiron os monxes irlandeses no século XI, do que se fala pois, da cidade de Brigantia, que era aquí na Coruña, da famosa Torre de Breogán, de Id, como descubriu Irlanda. Bueno, contamos toda esta historia que aquí sí, pero fora daqui alucinan con este tema, alucinan. Entón, isto causou un impacto grande, isto tamén tuvo moita repercusión. Aquí entramos de novo nas listas de discos máis vendidos. No tempo nos que xa non se vendían os discos foron deixándose de vender, pero aquí conseguimos entrar de novo nas listas dos discos máis, nos 40 máis vendidos de todo o Estado, con este traballo Mar Maior e o estreno de Paula Rey, prologado, por certo, por unha gran estudiosa do gaélico irlandés coruñesa que vive en Irlanda, que se chama Carmen Alonso. Despois deste, estas fotos promocionais, despois desto ven un recopilatorio, unha triloxía de 3 traballos. Tiñamos moita discografía e, bueno, pois estas cousas hai que facelas de vez en cando e agrupamos. Hai outra diseñadora que non falei dela, que é Estefanía Domínguez Cajigao, que é a que fixo a portada de Mar Maior, a anterior, a de Solsticio, esta e algunha que outra máis. Unha gran diseñadora daqui de Coruña, Estefanía Domínguez Cajigao, fantástica. Era fabuloso traballar con esta muller, todo eran facilidades de maravilla, e sempre captaba moi ben a nosa idea. Como vedes, a estética continúa sendo a mesma, e non a vamos a cambiar. Por que non cambiades? Non hai nada que cambiar. Por que hai que cambiar se as cousas van ben? Se as cousas van ben, non se move nada. Que modificar determinadas cousiñas, pero non cambiar. Entón, nesa estética continuamos, nesta triloxía quixemos, o sea, neste triple CD, triloxía, quixemos, por un lado, recoller as cancións instrumentais, que é unha das facetas de traballo do grupo, por outro lado, as baladas ou as cancións máis líricas, e por outro lado, os duetos, pois, con xente como Lila Downs, con xente como Diana Navarro, como Luz Casal, como Adriana Varela, bueno, Pablo Milanés, toda a xente que participou con nós ao longo da nosa historia, que foron moitos, non? Un traballo, bueno, como dice outro, para desmemoriados ou para quen queira ter pois, unha visión reducida da discografía de Luar na Lura, nun traballo de 3 CDs. Aquí chega este disco, que tamén é clave, Torre de Breogán, a luz dos Milesian, Sinfonía Céltico-Galaica de Luar na Lubre, a Orquesta Sinfónica de Galicia. Isto foi para nós a produción máis alucinante de todas, polo feito de traballar coa Orquesta Sinfónica de Galicia. Estivemos unha semana ensaiando con eles para preparar este traballo, onde por un lado facemos pois, precisamente unha recreación enteira do que é o Levar Gabal Airea, do libro das invasións de Irlanda, con imaxens, bueno, fixemos esa recreación que contan os monxes irlandeses no século XI, non contamos nós. Isto aquí aproveitou no Murguí, aproveitou a xente máis vinculada, pois, digamos, ao celtismo, e que realmente é unha historia fabulosa, fantástica, e que non debemos desaproveitar en ningún momento. Non había nada feito en este sentido aquí, e nós quixemos facelo. Xa o fixéramos en Mar Maior, que era o traballo anterior, pero aquí coa Orquesta Sinfónica isto era a culminación, non? E poder traballar con eles, a produción que se fixo nese traballo foi alucinante e de aprendizaxe vital increíble. Non era a primeira vez que tocábamos con a Sinfónica, que xa o fixéramos ca de Bratislava, pero neste caso pois, poder traballar na casa, estar directamente con todos estes magníficos músicos, pois foi excepcional, non? E para nós, pois, como vos decía, unha experiencia vital. Isto gravouse 2 días consecutivos, nas vésperas do solsticio do ano 2014, o 21 e o 22, ou 20 e o 21 de xunio do 2014. Traballo excepcional. Toda a xente que traballou aquí, Nani García, como arranxista,
de conexión entre nós e a Orquesta Sinfónica, Diego García Rodríguez como director da orquesta, Fran Caleu, que é un dos diseñadores e dos que leva toda a imaxe de grupos como La Fura del Sbao. Puxo imaxes deste traballo, por suposto Estefanía, que era fundamental no deseño de toda esta trama, nos e a Orquesta Sinfónica de Galicia. Este é unha das imaxes do concerto, nos proxectábamos detrás, bueno, isto fixeras en 3 dimensións, foi un espectáculo brutal. Debería ser repetir, pero bueno, as cousas son como son e non se volve a repetir, pero aí está. Despois isto ven Extramundi, que é un traballo no que tamén nos dábamos conta de tanto viaxar, sobre todo polo Estado, nos dábamos conta do ben que nos trataban. E vas a Cataluña, tratante de maravilla, vas a Euskadi, tratante de maravilla, vas ao País Valencià, maravilla, vas a Madrid, impresionante, vas a Asturias e todos nos queren moito. Entón, o que quixemos facer foi un traballo de retorno, e de retorno quere dicir traballar cancións que estaban relacionadas con esos territorios. Neste traballo cantamos en asturiano, cantamos en euskera, cantamos en catalán e cantamos en castelán. Castelán xo fixéramos máis veces, pero nos outros idiomas non. Isto, digamos que é un traballo de homenaxe e de agradecimento a toda a xente que nos trata tan ben por aí adiante. E vou acabar. Despois ven outro recopilatorio, do que non vou a falar nada, simplemente dicir que aquí fixemos unha nova versión de Fonte do Araño, con permiso de Videocao, cantada por Ismael Serrano e pola Coral de Ruada, que todavía temos en directo, que funciona moi ben, tema icónico para entender os comezos da música celta en Galicia. A imaxe dese traballo. A Mago de Oz, Manu Ramil, que xa non está en Mago de Oz, pero participou moito tempo con Mago de Oz, Chus, que é un dos líderes de Mago de Oz, Manu Lures, me acordo, pero xa somos amigos, non se claro, estas cousas notan. Ribeira Sacra, a terra dos meus ancestros, fixemos un traballo conceptual sobre a Ribeira Sacra, a idea era facelo sobre toda a Ribeira Sacra, a Ribeira Sacra é inmensa, o cal eu tirei un poquinho para casa e fixémoslo sobre todo sobre a Ribeira Sacra Ourensá. Isto gravouse nos estudios do Luar e no Mosteiro de San Pedro de Rocas, e ao tempo tamén gravamos moitos recursos por toda a Ribeira Sacra e un homenaxe e un grao de area para que lle concedan dunha vez ese UNESCO lle conceda dunha vez o título de Patrimonio da Humanidade, que ben o temos merecido. Bueno, aquí colaborou moita xente tamén, Sés, Nani García, Marisa Valle Rosso, a Coral de Ruada. Este foi un disco de impacto tamén que vendeu moitísimo, que funcionou moi ben e que nos siguen reclamando nos directos como a imaxe de Ribeira Sacra, a Roda do Fiada, por certo. A primeira vez que cantamos en Barallete, que é a lingua dos afiadores e dos naceiros de Ourense, unha jerga alucinante que meu pai falaba, por certo, que estaba moi encellada a Ribeira Sacra e os afiadores. Vieira Segueiros é o último traballo discográfico, Historias de Peregrinos, un traballo que queremos facer sobre o Camiño de Santiago, que o Camiño de Santiago hai, non sei cantos camiños de Santiago. Quantos camiños de Santiago hai? Toda Galicia, todo o mundo. Todo o mundo ten Camiño de Santiago. Estuve en Uruguai e había Camiño de Santiago, verdad? Eu teño a tarxeta de peregrino, a teño na casa, entón agora teño que facer un trato, por lo menos. Nunca fixen o Camiño de Santiago. Me preguntan, quando fixes o Camiño de Santiago? Coche moitas veces. Camiñando non, pero os galegos non necesitamos facer o Camiño de Santiago, xa estamos aquí. Iso teñen que facer os que veñen de fora, non? Aquí xa estamos aquí, porque desandar o camiño para volver a andar, pois é un pouco raro. Pero, bueno, en calquera caso, moi interesante todo o vencellado ao Camiño de Santiago, a todo o anterior o Camiño de Santiago, toda esa parte pagana, e toda esa parte que formou pues, toda esta tradición tan maravillosa e que trae tanta xente aquí, non? A veces non tan para ben, pero bueno, en calquera caso, como había tantos camiños, non nos paramos nun só camiño, quixemos, por eso lle metimos o de Historias de Peregrinos, porque ao final son historias de peregrinos que fixeron os diferentes camiños que chegan a Compostela e que derivan, como comentaba antes, en Fisterra e en Muxía, e que de alguma maneira pois, era tamén unha autopista importantísima, un fluxo importantísimo de cultura que nos chegaba desde toda Europa e que ao mesmo tempo era un fluxo da nosa cultura que marchaba a
toda Europa a través deses peregrinos que pasaban por esta terra. Grandes influencias musicais, culturais e artísticas, e neste traballo, pois, bueno, pretendimos reflexar un pouco todo isto. O problema deste traballo é que editamos justamente o día que se declarou a pandemia, por lo cual estivo parado aí un par de niños, despois retomouse con moita forza, funcionou moi ben, sigue funcionando moi ben, porque seguimos nesa xira. Nese traballo é a primeira vez que Miguel Ríos canta en galego, cantou con nós, un tema que se chama Benvido, e se coña Vieito, pero joder, bienvenido yo lo canté, sempre estou benvido, isto é outra historia, cantou despois colaborou con nós en Madrid e en outros lugares. Bueno, pois unha foto promocional dese tal, concerto en Arzúa, nos deron o premio Facer País, o 19 premio Ramón Piñeiro López, é un premio importantísimo que dá a Asociación Cultural Val de Láncara e que nos recibimos con moitísimo agarimo, o premio Facer País. Estuvemos en Marruecos hai uns días, estuvemos en Cabo Verde, seguimos coas nosas xiras, cos nosos concertos e cos nosos traballos. Esta é a formación actual de Luar na Lubre, con toda a súa elegancia. Isto na Plaza de España de Sevilla, a súa elegancia, hai de todo aí. E isto é o último que estamos facendo, vale? Sigue na mesma estética, como podedes ver, parte que volvemos atrás no tempo. Isto parece aportado o primeiro disco, pois sí, porque é unha síntesis. Estamos na encrucillada, 2X, traballo número 20, 2X, doble encrucillada, un momento de reflexión importante. Aquí deixamos de sacar discos en formato físico, a partir de aquí irá outra historia. Pero isto ten a característica de que, aparte de ser un traballo recopilatorio no que van a participar todas as voces que pasaron por Luar na Lubre e alguna cousa máis moi interesante, pois vai a ir un libro. Vai a ir un libro con todo isto que vos contei, pero moito máis detallado, moito máis ampliado e máis bonito que como vos contei eu, porque eu achafallei moito todo por querer apurar as cousas, non? Pero en calquera caso esta vai ser a portada do libro disco que salirá no mes de maio, que se vai chamar así, Luar na Lubre 20, Encrucillada. Por certo, o deseño é dun catalán chamado Manel Calderón, donde aparece o Dolmente a xeitos de Ribeira, xa, soe por ti, aparece o Druida da nosa primeira portada, e que sempre está, permanentemente está aí, porque a luz que nos guía, aparece a imaxe icónica do cervo como animal totémico da cultura céltica, igual que o urso e o xabarín, que soportan a tumba de Fernán Pérez Andrade en Betanzos, como nova sabiduría e por outra forza. Temos o moucho como animal totémico da noite, e o raposo, que o raposo é clave tamén na cultura galega. Isto é simplemente a portada, o deseño total é brutal, vos recomendo, comparado que queirades, pero en calquera caso, si vos gusta Luar na Lubre, creo que é fundamental ter este traballo que ven de seguir. Moitísimas grazas, un placer estar aquí, grazas por aguantarme, e se queredes facer alguma pregunta, non sei se hai tempo para iso, se queredes facer alguma pregunta ou calquera cousa, Bueno, a verdade é que os 3 cuartos de hora en medida Luar na Lubre, canto foi? non sei, pero dicía, non, teñen para 3 cuartos de hora. É que non teño hora aquí. Fixeches ben. Non, moi ben, moi interesante. Bueno, é único reafirmarme ante o teu cerquismo no meu deportivismo. Non. Na cousa non ten que ver ca outra. Xa sei. Bueno, como ben dixo Vieito, queda aberto o turno de palabras, de preguntas, de reflexións, de opinións, do que queirades. Tedes oportunidade de estar aquí con este monstro. Sí, sábado. Moi ilustrativa, moi ben contada, Vieito, un bo ritmo, que se está arriba de Dios, pero eu estou moi interesado en unha cuestión que non sei se queres entrar en detalles ou non, o tema celtismo, a música celta, tantas batallas, tanta polémica que hai. Cal é, desde o punto de vista do músico, cal é a razón dese recheite que hai
son algunhas persoas que se o tradi é máis tradi, que se o foro, o celtismo, non sei se queres aportar algo. Home, a ver, estás comentando cousas diferentes, pero do celtismo eu xa che digo, que eu non entro de si a música, non vou entrar na cuestión de si a música galega é celta ou non, porque para iso xa hai xente que supoño que son máis especialistas que terán que decir, eu non o sei, pero eu si sei a relación que hai, que ten a música galega con músicas de lugares donde eles si lle chaman música celta a súa música, vale? Aquí sempre hai coña más que non somos nin unha cousa nin outra, nin para arriba nin para baixo, é un galego eso tamén, non? Entón, eu non entro aí, pero si hai unha cuestión que é a cuestión do modo de facer, vale? Entón, a música celta, eu non sei o que facían os celtas non foron nin os inventores da gaita, a gaita é moito máis, ten un orixe moito máis profundo, non? Pero si, as gaitas que se tocan nos países celtas teñen unhas características particulares e únicas. Isto é o que as fai definir como gaitas dos países celtas, vale? A gaita bretona, a gaita escocesa, a gaita irlandesa, a gaita galega, a gaita asturiana, a gaita de tras os montes, son gaitas con punteiro cónico. As gaitas orientales non teñen un punteiro cónico, teñen un cilíndrico, a disposición dos rombos é distinta. É dicir, hai cousas que sí teñen relación. As melodías, bueno, gigas as temos en toda Europa, ritmos de 6x8 os temos en toda Europa, pero a conexión que nós temos coa música irlandesa, melódica e incluso rítmica, as músicas de Bretaña, de Irlanda e de Escocia, ten que estar aí. Eu non vou a decir que a música galega celta non pode decir nadie, pero en calquera caso xa hai moitas relacións con esas músicas, con esa estética, e depois hai un modo de facer música que é o modo de facer música que temos nós, que ten outros grupos que ao mellor están facendo ese mismo modo, neganche a maior, non? Que non, pero que sí, mamaron de aí, porque incorporaron o Uzuki adaptado por Andy Irving a Don Adani, adaptaron o Bodan como tal, adaptaron pues, as formas rítmicas da guitarra, as formas de armonizar que tamén son moi particulares, é dicir, sempre hai ese nexo. Aquí non hai un debate grande nese sentido. Hai máis debate entre o tradi e o que non é tradi, pero que aquí como que a música vai ao revés que en outros lugares, non? Aquí primeiro debería de entrar o tradi e despois por evolución debería de chegar o folk, pero aquí chegou o folk primeiro. Entón, despois do folk chegou o tradi, que aí está a cuestión. Entón, os do tradi dicen que por do folk deformamos a música tradicional. Bueno, nós podemos dicir o mismo deles, porque en realidad o tradi é o que se ve nas aldeas, é dicir, unha vez que tú sacas do contexto natural e propio xa é outra cousa. Igual que a música, que é a música galega? A música galega que é un paso doble, a música galega que é unha muiñeira con tranquillas, é dicir, con cromática. Había moito que debatir, é moi complicado, pero no caso da cuestión da música celta, eu sempre digo que facemos música celta porque estamos dentro dese modo de facer música. É un modo de facer música, non é que sea música celta, non é que o que facía no Castro del Viña era o que tocaban, que non sabe eso, es que non, arqueolóxicamente non hai nada, o único instrumento creo que recuperado da cultura celta é o cárnix, e o cárnix eu non estou moi seguro de que fora un instrumento, para min era unha arma para acojonar ao enemigo, para asustar. Pero bueno, en calquera caso hai que soplar, é un instrumento que ten a súa tesitura. Eu non entro moito nese tipo de batallas porque en realidad é perder moito tempo que hai que aproveitar outras cousas mellores. Creo, despois cada un ten que formarse, ten que ler, ver un pouco e comparar, sobre todo entender que estás nun contexto no que a gran relación musical sempre foi con estos países, porque aquí non entraron as sevillanas da maneira que entrou a música de Chieftains ou de Alan Stivell, bueno, pues porque aquí había un contexto favorable para que isto funcionara, non? Isto veio do Millocao, despois seguiu o Milladoiro, houve moitos grupos que seguiron un pouco esa línea. Despois, o dirán públicamente ou non o sei, pero participan no Festival Intercéltico de Lorea, participan no Celtic Connections, participan en todos os festivales de música celta, e resulta que van, non digo os que non me, moitos grupos van, non, nosotros non hacemos os dialectos en francés. Si non facedes música celta, é unha tontería que vayamos ao Festival de Lorea,
porque este é un festival, unha exposición de música celta, igual que no Celtic Connection. Eu creo que son debates que non levan a ningures. En calquera caso, pues, habría que facer un simposio sobre toda esa historia e tratalo, non, con diferentes xentes, non? A miña opinión é que non digo perder o tempo, pero perder enerxías, cando en realidad é o que falamos, non? Trátase máis dun modo de facer, non? Eu vexo así. Non sei se che contestei. Bueno, si non hai preguntas, hai alguna pregunta máis, alguna observación? Si non, bueno, pues damos por zanjada a xornada, agradecemos a Bieito a súa generosidade, verdad que foi brillante a súa exposición, como se esperábamos, e que conste que aquí tes se a primeira vez que ves aquí, esperemos que veñes máis veces, esas portas abertas da Academia, e nada, seguiremos con este ciclo, como xa dicía, de o autor a súa obra o martes que ven coa presentación do perfil cinematográfico de Xavier Villaverde, que, bueno, que tamén pode ser bastante interesante. Bueno, moitas gracias a todos.